Vou presentando a María Díaz, a cal o primeiro que quero é agradecerlle moitísimo desde o primeiro momento que lle plantexei a posibilidade de participar nesta xornada, pois aceptase, o cal me fixo moita ilusión, porque a María coñezo dende as súas experiencias como galerista en Pontevedra. Aínda que agora deixou a cidade de Pontevedra, teño un moi bo recordo dela polo seu dinamismo e por como traballou e se arriscou a plantexar unha serie de proxectos en Pontevedra que non foron nada sinxelos. E a miña sorpresa a hora de buscar unha persoa para presentar e para participar nestas xornadas, consultando a Enciclopedia Galega, a entrada de Arturo Souto, que aparte non é unha entrada pequena, senón que é unha entrada bastante xenerosa, a escribiu ela, co cal xa tiña o argumento perfecto para convidala a participar. E, ademais, tamén participou nun libro sobre o compromiso social de artistas galegos, co cal, estaba todo un pouco rodado, só faltaba que ela aceptase e, como comentaba, dende o primeiro momento, aceptou. Entón, María, moitísimas grazas. Vou a presentar moi brevemente. María Díaz é licenciada en Historia da Arte, con máster en Arte, Museoloxía e Crítica Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela. Cursou estudios de Xestión Cultural na Escola de Xestión de Porto e agora está en Vigo traballando como docente, onde imparte Xeografía e Historia en Educación Secundaria. Traballou durante 10 anos a beira de Isao Díaz Pardo no Instituto Galego de Información, do Grupo Sargadelos, realizando labores de xestión cultural. Entre 2012 e 2019 dirixiu a Galería Bautart en Pontevedra e en Lugo e realizou labores de comisario e de exposicións con diferentes institucións. Entre as súas publicacións vou a suliñar Arte e compromiso social da cultura galega, da que foi coautora, 3 mesas redondas sobre arte e compromiso, da que tamén foi coautora, e na Gran Enciclopedia Galega elaborou as entradas Exilio e Arturo Souto, a que me refería anteriormente. E, sen máis, lle deixo a palabra a María. Gracias. Bueno, boa tarde. Eu, a verdade é que estaba pensando que cada día son máis analóxica, porque veño cargada de libros. Xa fixeches algún spoiler, eu pensei que era a única que sabía deste libriño, e xa sei que Paulo e ti tamén o trouxeches. E, bueno, noticias sobre Arturo Souto. Voume poñer de pé, se non vos importa. Que? Non, pero se me escoita ben. Se me escoita, non? Está saindo en directo. Bueno, pois entón séntome, non pasa nada. Non, mellor así. Vale, vexo ben. Pois noticias sobre Arturo Souto. Eu puxenlle este título así a miña intervención porque me recorda a época en que traballaba no Instituto Galego de Información, no IGI, a carón de Isaac Díaz Pardo, e que para min foi unha aprendizaxe moi grande, non? Foi outra universidade, ou máis que a universidade, e onde descubrín e traballei realmente a vida e a obra de Arturo Souto, porque na universidade non nos falaron del, nin de todos os compañeiros. Naquela época que estudaba eu fai moitos anos, agora supoño que sí. Pero ben podería ter posto outro título, así que sería, por exemplo, Arturo Souto, un artista comprometido, ou a arte e o compromiso social de Arturo Souto, porque eu, a raíz desta aprendizaxe que vos comentaba, e despois ao longo dos anos, entendín que a arte que trascende, a arte que realmente ten unha trascendencia real ao longo do tempo, sempre vai ligada a un compromiso social, a un compromiso coa cultura e coa sociedade. E por iso, Arturo Souto é un artista que trascende e que pode estar de actualidade en calquer momento. Non pasa de moda, garda unha esencia ligada a un momento histórico e a unha realidade.
Entón, por iso non morre, senón que co tempo vai collendo forza e vai collendo máis dignidade, non? Cada vez máis. Entón, bueno, xa falaches un pouco sobre esta exposición. Parece que empezaches ti sin que faláramos de isto e agora enlazo eu, non? Con este libro. Pois, 4 anos despois da morte de Arturo Souto, no ano 68, atopáronse, como decía Ramón, atopáronse en Valencia unha serie de obras que el deixara no estudo dun artista, do artista Sabina, para levar a unha exposición de Bruselas. Entón, a Galería Vali 30 da cidade mercoullas a unha persoa que ficou no anonimato e fíxose unha exposición en Valencia. E despois, un ano despois, no ano 69, fíxose outra exposición, que falaba tamén Ramón, que fixéchesme spoiler, na Coruña. Esta exposición, aparentemente, no ano 69, foi organizada por unha asociación hispanoamericana, que, de feito, é o que pon aquí no libro, que organizaba unha asociación hispanoamericana, cultural e tal, pero en realidade se correspondía con Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo. En esta ocasión, a pesar de ter sido prohibida, Rafael Dieste pronunciou unha conferencia. Co gallo desta exposición, Edicións do Castro publicou este opúsculo, así, o pintor Arturo Souto. En este libriño aparece, tedes aí, aparece a intervención de Rafael Dieste, ou unha parte dela, que a min gustaríame ler, se non vos importa, así, curta, porque penso que, sempre ten interese, non? Un texto de Rafael Dieste, pouco coñecido, penso eu, sobre Arturo Souto. Entón, vou a lelo. Con as gafas, por se non vexo nada. A ver. Falábamos, non sabíamos ben, titúlase Lembranza de Arturo Souto. Falábamos, non sabíamos ben, nin tampouco se nos houbera pasado polo maxín averigualo, si de pintura ou de metafísica. Arredor, en cabaletes vellos, en cadeiras ou arrimados ás paredes, algún que outro pendurado aló arriba no cimo dun currucho, os cadros, as estampas, de costas, cara a nós, en variados esguellos. Sentía eu a súa presenza como a dunha ollada acompañante e amiga, mais de ollos imprecisos, difusa no ar. Falábamos das cousas, enteirizas, mestas, dondas ou esquinadas, e das cores que botan de sí, dindeísas entranas que endexamais se topan por moito que se troncen e esfrangullen. Dos ceos incomprendidos que ou ben nos fitan, quedos ou fuxen arroutados, amarelos, tristes, deixando atrás farrapos derradeiros do seu ser potente, núes esfiañadas. E dos xigantes que asombran a nosa nenice, e da nenice inmorredoira que sempre hai no mundo, e de vellos navíos que do seu cordaxe fan laiantes arpas para lembraren ao seu capitán, e de castelos que nasceron xa deshabitados, sen máis batallas nen saraos que os que finxen os ventos entre as súas pedras. Falábamos do mundo, do que se deixa medir, do que non ten medida, do ser das cousas vistas, do ser das cousas pintadas, e non sabendo xa ben cales eran as vistas e cales as pintadas. Non era doado atinguir ben se o noso palique, alporizado ou encalmado, con súpitas ráfagas de risa ou de silenzo, era en col da pintura ou da transpintura. Un crítico que entrase naquel intre suporía que os dous andábamos perdidos, mesturando cousas que teñen cada unha o seu camiño. Pero Souto, pintor, sabía moi ben que non hai pintura se non hai transpintura. E en certas voltas do palique tomábase o pulso, tiña medo. Rafael Dieste. Neste libriño aparece tamén, aí está, a imaxe do estudo de Souto cando faleceu, co derradeiro cadro que sacaches ti antes, que estaba a pintar no cabalete do seu estudo e que non puido rematar, estando en México coa idea de volver á terra. Vemos que é unha obra de temática galega, de campesiños. Ao final da súa vida pintaba precisamente
a dous campesiños galegos, na terra, como os recordaba na súa memoria. E tamén se publica un fragmento, aquí neste libro, un fragmento do seu diario, isto que tamén falabas antes, no que volve á infancia, a Galicia e a orixe dunha conciencia social que nunca abandonaría. E, bueno, eu, sen ánimo de ser pesada, a min gustame, penso que é moi importante, volver ás fontes primarias, por iso vou lervos un trociño así desta parte do seu diario, das súas propias palabras, que penso que é do máis interesante que podemos decir, Entón, eso, se me permitides, vou a ler un pouco das páxinas do seu diario de Arturo Souto, A ver. Ocúrreseme esta noite matinar sobor do meu ser e a miña existenza. Levo tratando de inquirirme, de declararme a min mesmo quen son eu e como son, e este atafego de entendimento vai cada día aficándose máis. Quero ser sinceiro e verdadeiro, axudado polas lembranzas de meniño, que agora podo atinguir en todo o seu significado. Vou tentar definirme a min mesmo. Alá en Galicia, en Pontevedra, a según consta na miña aita de nascemento, nascín ou me nasceron, como di Unamuno, un 5 de xulio de 1902. Vexo agora como nos anacos de celuloide das primeiras películas de cine con que xogábamos na escola algunhas esceas neboentas daquiles anos lonxanos. Mais que o xardín daquela casa lembro as outas tapias que o pechaban, o musgo e o líquen de que estaban cubertas as súas pedras. A primeira sensación táctil e visual do mundo vexetal de que teño memoria. Non recordo nin plantas, nin flores, nin árbores. En troques aínda conservo nos meus dedos a rispideza da pedra chamada de canteiría e na miña mente os meus primeiros medos de baixar á adega. Aquela escuridade e o cheiro a terra húmida persisten ao longo dos anos e aínda os albisco agora con certo receio. Todos os anos, chegado o mes de xulio, íbamos a Galicia, a casona que tiñamos na aldea de San Fis, preto de Betanzos. E xe o fixemos de cote dende Zaragoza, Madrid e Sevilla. Era o tempo do ano que agardábamos con mor ilusión todos os irmáns. Coido que era eu o que sentía con máis intensidade e amor a traición daquela terra húmida, de seu paisaxe verde e sombrío no que se escondía, rodeada de bellos castiñeiros e noceiras, a nosa casa familiar, que para min conservaba certo misterio. Aínda naquiles anos da miña adolescenza. Naquiles brans da miña mocidade lía Turgenev, Chekhov, Tolstoi e Juan Bunin. Os escritores rusos fixéronme comprender millor a vida aldeán da miña Galicia. Influíron no meu carácter, espertando na miña alma sentimentos xenerosos, deica a vida miserável dos labregos que me arrodeaban. Preocupábame pola situación de servos da terra e daquil modo de vivir xunto cos animales. Sentía vergoña e remordimento cando viñan a pagar a renda das terras do meu pai, e eu prometíame en mente darlle as praíles cando eu fora mor de idade. Na aldea, arrecendos, fume, forno pan, erva recén cortada, humidade do millo, po do centeo, contaito cos animales. Bueno, dámonos de conta, así, ao ler este tipo de escritos tan persoais, da importancia que para el tiña a terra, a terra e a infancia, e tamén a orixe da primeira conciencia social que xa aflora de neno. Antes falaches tamén dos 6 paneis que están no Círculo das Artes de Lugo, non? Bueno, Arturo Souto sabemos que dominaba a técnica pictórica, non? Retrataba a realidade galega cunha linguaxe moi vanguardista. Como vemos, por exemplo, nestos 6 paneis, así que pintou por encargo do Círculo das Artes de Lugo, conservados actualmente ali na hemeroteca, onde a temática da realidade galega preséntase con composicións en diagonais, con rostros así moi expresionistas, e paisaxes que nos achegan autores de vanguarda. Sabemos que Souto coñecía e formaba parte da vanguarda da época,
que moitas veces atinguía de Galicia, non? Por exemplo, nesta rapaza, non? Nesta muller que nos mira de fronte, non? E nos recorda moito, a min polo menos, recórdame moito a Kirchner, non? As figuras, os rostros de Kirchner, non? Do expresionista alemán, con esos fortes trazos. Ou, por exemplo, que falabas antes tamén, Ramón, dos rostros así como orientais, non? Eses rostros de campesiños galegos que ben poderían ser, pois, orientais, non? Asiáticos ou arriba incluso, non? Relacionados con figuras de Gauguin tamén, non? Esas paisaxes, non? Esta de Souto, esta de Cézanne, con unhas composicións tamén moi similares, non? A outras, pois, por exemplo, como esa de Cézanne. É evidente que Arturo Souto foi un artista do seu tempo, non? Un artista internacional, capaz de poñerse a carón de calquera dos grandes, non? Da súa época. Como comentaba tamén Ramón, formou parte do panorama de renovación artística de España, participou a miúdo das tertulias do Café Prado, da Granja Lenar, cos irmáns Dieste, con Fernández Mazas, con Granel, con Alberto Fernández, non? Entre outros. As obras de Souto están espalladas por diversas coleccións e museos, non? Pois como o Centro de Arte Reina Sofía, o Museo de Belas Artes de Bilbao, o Museo Carlos Maside de Sada, o Museo de Arte Moderna de Bruxelas, a Fundación Barrié, entre outras, non? Arturo Souto pasará a historia como un artista comprometido co seu tempo e coa sociedade e a cultura na que lle tocou vivir. E Souto tamén estivo influído por Castelao, a igual que outros integrantes do movemento renovador de arte galega, non? Sobre todo a partir desta data, non? Do ano 1920, cando Castelao expón nas vilas e nas cidades galegas estas estampas, que deron lugar a unha serie de debates, de conferencias, que concretaron o galeguismo reivindicativo tamén na arte. Sobre todo, pois eso, a partir deste ano, non? Sempre, bueno, eu escoitei así en varias ocasións que se conta que nesta exposición en Coruña, pois unha ilustre dama, así como dixo ya Castelao, por que tendo unha Galiza tan fermosa, debuxas esta Galiza tan moura? Non? E Castelao parece que lle contestou que non teño vocación de estupefacente, non? E así, bueno, ao parecer era unha amiga del, era unha amiga, non, del, pero realmente esa era un pouco a idea, non? A partir desta exposición de Castelao, arroupada pola intelectualidade galega, a arte nova non voltou a facer unha arte complacente, allea aos problemas da terra, non? Aos problemas de Galicia. E por iso o compromiso social adquirido pola nova cultura vai a dar lugar no 36 á destrucción das institucións que xerara e a persecución dos seus actores, non? Pero a década dos 30, como comentaba tamén Ramón, será a etapa de maior actividade de Arturo Souto, non? Como artista activo e comprometido co tempo, non? E coa sociedade que lle tocou vivir. Por exemplo, asinou, como integrante da agrupación gremial de artistas plásticos, o manifiesto dirigido a la opinión pública e a los poderes oficiales no ano 31. Tamén se integra na Sociedade de Artistas Ibéricos, cos que participa en diversas mostras colectivas, que alterna con outras individuais en Copenhague, en Berlín, en Bilbao, en Madrid. Participa na Barraca Resol, en as misiones pedagógicas, xunto con Rafael Dieste, con Urbano Lugrís, con Miguel Prieto, con Fernández Mazas, con Otero Espasandín, entre outras moitas cousas, non? E no 36, que tamén me fixeches spoiler, creo, participou na exposición de arte contemporáneo español no Jeu de Paume de París, seleccionaron ademais ali a súa obra para participar na Bienal de Venecia. O que pasa que en pouco tempo sorprendeulle a guerra, non? No 36, que foi cando foi elexido para a Bienal. Pero aquí, nesta época de guerra, que falará Paulo, non? Sobre todo así dos debuxos, aquí atopamos a súa arte ao servizo da sociedade, non? Así, a súa arte máis política, a súa arte máis comprometida e, ao mesmo tempo, tamén máis arriscada, non?
unha arte que o puxo en perigo e que o levou ao exilio, lonxe dos seus e lonxe da súa terra, non? Aquí atopamos ao Souto máis vanguardista, en consonancia coa vanguarda europea. Os grandes cambios que se operaron na cultura europea debéronse fundamentalmente a razóns de tipo social. O século XIX estivo preñado por un fondo revolucionario, non? Que lle deu carácter ao pensamento filosófico, ao político e social, e os reximes totalitarios do século XX, en Alemania, en Italia, en Portugal, en España, pois foron movementos reaccionarios que tentaron facer retroceder o tempo histórico, non? E a loita contra esa orientación é o que lle deu o carácter social ás vanguardas. Se desbotamos a Marinetti, non? Con ese así manifesto futurista, onde a súa visión de progreso pois barría co pasado, non? Pero aí non se contemplaba compromiso social algún, pero as vanguardas naceron como un referente de denuncia social e política contra as injustizas, non? Os movementos intelectuais que se estaban a desenvolver en Europa tiveron o mesmo compromiso social na Península Ibérica e así tamén o franquismo pois perseguiunos. E esa intelectualidade española nun exilio de 4 décadas constitúe o feito máis importante, non? Que se ten rexistrado na persecución dunha cultura. E Arturo Souto forma parte, non? Deste feito histórico. Aquí vemos algúns exemplos de debuxos, de ilustracións que fixo durante a Guerra Civil, desde Valencia, no ano 37. Debuxos que, a pesares do drama que teñen detrás, non perden esa man artística, non? Con influencias tamén de artistas, como neste caso, por exemplo, de Marc Chagall, non? Con esas figuras así voadoras, coa fouce na man, non? Esas mulleres que nos recordan moito a Chagall. E, por suposto, pois as litografías do álbum Dibujos de Guerra, publicados baixo os auspicios do Ministerio de Propaganda republicano, dos que falará Paulo Porta, que teñen especial interese por formar parte do traballo que Arturo Souto presentou na Exposición Internacional do ano 37 en París, acompañando, como decía Ramón, pois, por exemplo, ao Guernica de Picasso, entre outras obras. É interesante, así como o estudo da historia pode nos axudar a entender mellor o presente, non? Que ao telo tan preto carecemos así da perspectiva que dá o tempo para valorar estas cousas. E a Exposición de París é un exemplo así perfecto para reflexionar sobre a idea de que as vanguardas históricas tiñan consubstancialmente un compromiso social implícito, non? O sea, polo que foron, ademais, tamén perseguidas, non? Polos regímenes totalitarios. E non temos máis que observar, pois, a grande trascendencia que tivo a Exposición Internacional das Artes e das Técnicas de París do ano 37, non? A cultura que representou a España no pabillón do goberno republicano, deseñado polos exilados José Luis Sert e Luis Lacasa, foi, pois, o Guernica de Picasso que o vedes ali, non? Tamén a escultura de Alberto, que temos aí, non? Así, el pueblo español tiene un camino que conduce a unha estrella. Coñecemos a reproducción que se atopa no Museo Reina Sofía, na entrada, non? Na praza da entrada do Reina Sofía. Tamén a Montserrat, de Julio González, a Fonte, de Alexander Calder, que tamén estaba aquí, non? A Fonte de Alexander Calder. O Pallés catalán en Revolución de Joan Miró, a coordinación de Luis Buñuel no audiovisual, esculturas de Barral, fotomontaxes de Renau, a homenaxe a Lorca, non? E a presencia galega tamén ali, non? Capitaneada polos debuxos de guerra de Arturo Souto. Tamén o filme Galicia de Carlos Velo, debuxos de Castelao, entre outros, non? Na mesma exposición, o Vaticano, por medio do cardenal Gomá, axudou ao bando sublevado a participar, ubicándose no pabellón pontificio, con artistas como Zuloaga, como Fernando Álvarez de Sotomayor, Gregorio de Maeztu, José de Togores, Pere Pruna. En este pabellón, José María Sert
que era o tío dun dos arquitectos do outro pabellón, do republicano español, do pabellón español republicano, levantou un altar dedicado á intervención de Santa Teresa de Jesús na Guerra Civil. Aí temos así o cadro, non? Así que a presidía. Lamentamos ver ao noso Sotomayor, non? Así neste grupo, porque era un bon pintor dunha época que retrataba a unha Galiza bucólica, non? Unha Galicia aristocrática e ben alimentada, o que non se correspondía coa realidade do noso pobo, non? Que se vía obrigado a emigrar, non? Pero antes da Guerra Civil, estes artistas, aínda que discrepasen, aínda se relacionaban entre eles, non? Aquí vemos, por exemplo, nesta exposición da Coruña no ano 17, non? Por exemplo, en esta fotografía, a Sotomayor con Castelao, por exemplo, colaborando nunha mesma mostra, non? Entre outros. Pero a Guerra Civil provocou que as discrepancias se radicalizasen, non? Uns se pregasen ao bando que ia vencendo na guerra e outros se fosen comprometendo co bando que era máis progresista, non? Que perdía a guerra. Terminarían eles no exilio, non? Moitos morrerían nel antes de colaborar coa cultura do bando triunfador. E un ano máis tarde da exposición de París, na 21 Bienal de Venecia, que tamén lle chamaban a Bienal de Mussolini, o pabillón español, comisariado por Eugenio d'Ors, expoñía a arte que durante todo o franquismo nos representou, incluso recibindo Zuloaga o primeiro gran premio da Bienal. E estes autores e as súas obras hoxe carecen de importancia, non? Despois do 39, mortos e exilados moitos dos intelectuais máis relevantes do país, autores como Zuloaga, Togores, o Pere Pruna quedan en España e dedícanse a facer unha pintura convencional. Segundo historiadores como Valeriano Bozal, unha arte que deriva cara a un estilo inferior de calidade, baseado en temas relixiosos e descomprometidos. De outros como Gregorio de Maeztu non temos referencias. Picasso, Miró, Buñuel, Calder, Julio González, Lorca, seguen sendo exemplos punteiros na cultura actual internacional e importantes referentes dos estudiosos da historia, non? O cal demostra que a arte comprometida co home e a súa causa social, aínda que se oculte durante anos, sempre rexurde, non? E ten unha razón de ser. E as representacións descomprometidas perden a súa forza sen remedio, como sucedeu cos artistas do pabellón do Vaticano, non? E aquí vou a volver a unha idea escrita por Díaz Pardo no seu libro Galicia hoy, el resto del mundo, que di así: quen nega o compromiso social das formas plásticas, poéticas, literarias ou filosóficas pode ser por ignorancia ou porque se trata dun reaccionario que quixera que todo o que se fai non tivese compromiso algún, senón que fose un simple obxecto de comercio. Sen embargo, todo ten o seu compromiso social en razón das circunstancias que arrodean a quen fai as cousas. Arturo Souto, Luis Seoane, Carlos Maside, Laxeiro, Maruja Mayo, Granel, son os artistas que abriron o camiño da modernidade aquí en Galicia, os que crearon a esencia da arte galega, non? Da arte galega moderna. E os exilados, tamén os de interior, son un excepcional e dramático capítulo, non? Da nosa historia. Se lle sacamos a obra dos exilados ao noso país, quedaría empobrecido. Hai que contar que exilados da nosa terra e da nosa guerra civil, non? Marcharon ao exilio e morreron ali, non? Picasso, por exemplo, e Castelao, para algúns así os cumes máximos da cultura española e galega, foron exilados. E Arturo Souto forma parte deste capítulo da nosa historia, que en moitos momentos pérdese por falta de información, non? Ou desinterese, ou por interese por esquecelo, non? Fai uns cantos anos, entre decembro do 2002 e xaneiro do 2004, tiven a sorte de organizar un ciclo de exposicións titulado Arte e Compromiso Social da Cultura Galega en Barcelona, na Galería Sargadelos, xunto cos meus compañeiros do IGI. E este traballo plantexaba varias cuestións que coidábamos que había que significar
para estudar o camiño polo que vai e polo que seguirá indo a nosa cultura. E realizamos 7 exposicións de artistas que parten de Castelao e desenvolven o chamado Movemento Renovador da Arte Galega, entre os que estaba Arturo Souto, xunto con Colmeiro, Seoane, Maside, Lugrís, Maruja Mallo, Pesqueira, tamén, Granel, Fernández Mazas, Laxeiro, Luis Uici, entre outros. E despois realizamos unha serie de mesas redondas en torno a estas exposicións con políticos, artistas, escritores, xornalistas tamén, sobre este ciclo de exposicións. E nas conclusións observamos que predomina a idea do compromiso social como esencia e orixe da obra de arte. O exemplo do Guernica repetiuse en varias ocasións como a última que cumpriu un encargo e que co tempo converteuse nun símbolo de gran capacidade significativa. E, en xeral, triunfa a idea de que a arte non se pode separar do compromiso social, aínda que hai diverxencias, como a teoría de que o compromiso ten que ver coa ética e coa política, pero que aporta pouco á reflexión artística, mas non é ese un pensamento para a maioría que opinan que a arte é un medio para influir no presente, modificalo, entendelo, e tamén para determinar a imaxe do pasado e as futuras actuacións. E, a historia da arte de Galiza debe recordar e revisar a figura de Arturo Souto. Foi un artista comprometido, partícipe da vanguarda histórica europea. Foi un exilado que o foi precisamente por ser artista comprometido, e que puxo a súa arte ao servizo do seu país. E, na miña opinión, aínda non se lle deu o lugar que lle corresponde, aínda que se fai, en Pontevedra, por exemplo, se está traballando moito, vos aquí tamén, pero penso que na xeralidade, así non son os que estamos un pouco neste ámbito, penso que aínda non é suficiente, penso eu. Por iso, actividades como esta na que estamos teñen hoxe tanto valor. Entón, me gustaríame rematar recordando as palabras de James Ensor, o pintor expresionista belga, que lle dedicou a Arturo Souto no ano 38, en plena Guerra Civil, tamén neste libriño. Vou a ver se o atopo. Para Arturo Souto, unha verba, un pensamento franco, un xesto de admiración, un sorriso de aprobación, unha proba de agarimo, unha simpatía renascente. Aticemos teu coraxe de flamas xeniales, teu talento ardente incubando burmosas obras mestras. No teu país, onde as correas azoutan fortemente, unhas preas anímanse e craman vinganzas. Mulleres destripadas paren lagartos. Algúns moimentos de ledicia derrúbanse. Os pazos apontóanse. E lumes irisados engulen catedraes. Souto, teu canto roxo e velido e sen retranca desconta a eternidade. Un lugar de preferencia ofrécente os nosos museos. James Ensor, Ostende, 1938. Nada máis. Moitas gracias.